hoxe temos ao grupo daqui da Ría. Benvido, Gabri. Hola. Hola. Primeiro de todo un placer que estés aquí con nos hoxe, Encantadas estamos. Un placer para min, claro que sí. Bueno, pois rapidamente dicir que para que non os coñezan, dicir que Gabri é o cantante de aquí da Ría, unha banda galega formada por 7 músicos que levan máis de 15 anos no panorama punk rock nacional, non? Aquí en Galicia. Pois con letras reivindicativas e moita enerxía que apostan pola festa en riba e debaixo do escenario, como din eles na súa página web, o sea, unha boa descripción, non? Sí, bueno, claro, somos unha banda que sempre tratou de reivindicar pois as cuestións sociais que nos afectan e que afectan a outras partes do planeta, pero sempre fuxindo dese estereotipo de grupo que protesta e que está enfadado. Estamos enfadadas, claro que sí, pero tamén apostamos pola alegría porque creemos que a única maneira, e mantenéndonos alegres, é a única maneira de poder combatir a realidade, non? Pero para todos os camaradistas que non os coñezan, porque eu sinceramente non os coñecía, dicir que preguntarte como xurdiu a idea do grupo principal, porque levades bastantes anos no panorama. Sí, bueno, a historia é bastante típica. 4 amigos de instituto que faltan algunha clase, que se van a ensayar con 4 instrumentos vellos que había por aí. Así comezou todo, ¿no? Como unha broma, pois converteuse nunha paixón e pouco a pouco pois nunha forma de vida, creo que é agora mesmo, ¿no? É dicir que eu, cando lín o nome do grupo, pensaba que erades vascos, porque eu lira daqui da Ría. Claro, era un pouco xogo que buscábamos, sí. Sí. O que buscábamos era, sí, claro. Perfecto, de todo, entón. Claro, lembrome que nos inicios do grupo preguntábamos por aí, ¿no? Eu tiña unha camiseta feita por nós mesmos, así, que poña daqui da Ría, e preguntaba a xente, mira, si descubres de onde este grupo, regalo xa camiseta. E todo o mundo decía, de Bilbao. Pois non, só desde Pontevedra, de Galicia. Sí, Valmiñor, somos non? Sí, o cuartel xeral lo temos aquí no Valmiñor, pero somos da zona das Rías Baixas en xeral. Xente do Morrazo, xente de... Bueno, ahora tamén hai integrantes valencianos, pero bueno. Pero cantan en galego, ¿no? Sí. Moi ben. Como decía, nestes momentos estades inmersos na nova gira Filosofía Incendiaria Tour. Este pasado sábado estivestes en Lugo, no Festival da Candeloria, o 23 en Segovia, o 1 de marzo en Madrid, ata rematar en agosto coa actuación no Festival Son Rías Baixas. Ante todas estas actuacións preguntamos, preferides actuar en grandes festivais con moito público ou en concertos máis íntimos? Bueno, son amores distintos, digamos. Os grandes festivais son moi interesantes e a veces son moi impresionantes por o número de xente, por o escenario, as luces, ¿no? Pero tamén é certo que as salas teñen algo que a mí, personalmente a min, por exemplo, pois me motiva moito, que é esa cercanía coa xente. Claro, conectar máis co público, non? Claro, sí, poder ter conversas sen micro, sabes, que incluso a veces se poden ter. Non sei, como digo, son amores distintos porque incluso o show tamén é diferente, obviamente, cando os escenarios son máis grandes, tes outras posibilidades de cara a posta en escena, non? Pero, bueno, esta xira que comenzamos agora é unha xira de salas que imos empezar, bueno, xa comenzamos tal vez no Candeloria, pero as salas comezan agora este fin de semana. Temos Ponferrada e Segovia, o seguinte vamos a Madrid, despois Oviedo, Valladolid. Bueno, vamos a estar así recorrendo distintas cidades. Non, a idea é non parar, claro. Claro, oxalá non paredes nunca. Bueno, a ver, xa falaremos nuns aniños, a ver se os corpos resisten, porque a verdade é que é moi sacrificado tamén. Esta forma de vida cansa moito, sabes, é moi dura, pero bueno, tamén reconforta por outra banda, que dá moita vida. Entón, pues bueno, nos estamos a tope, levamos moitos anos xa a tope, sin ninguna... Non hai ningún síntoma de que isto vaya a parar en breve. Ben.
Boa señal. Bueno, Sí. falando así dos concertos que te veches e todo, pois, lembrades como algunha experiencia ou algunha anécdota de algún concerto que recordades sempre ou algo así? Un concerto especial, Sí. digamos. Sí, hai moitas cousas, son 15 anos, Uf, en esos 15 anos, claro, é que é unha pasada, miras para atrás, ¿no? Dices, bueno, claro, hai tantas historias dentro da historia de aquí da Ría, ¿no? Tantos diferentes momentos polos que pasou o grupo, nos non sei, no escenario pedíronse mans no matrimonio, Ala. houbo que parar porque lanzaban botellas en México ou, claro, quero decir, houbo mil historias, ¿no? uf, Entón, é difícil a veces se lembramos as máis recentes, claro. pero eu quedome coas dúas veces que nos pasou xa, que houbo xente que decidiu declararse a súa parella para casar, aproveitando un concerto noso. Que bonito. Foron Sí, dous señor, momentos sí, guais, señor. e a verdad que sí, que foi Que a moi chulo. música una o amor as parellas. E as orellas. Como comentábamos, levades máis de 15 anos dedicándovos á música. Como vedes a escena musical galega co paso dos anos? Eu vexo que vamos medrando. Vexo que cada vez hai máis bandas de diversos estilos, ademais, porque tal vez antes as bandas que cantaban en galego estaban inmersas estaban entre o folk e o rock así máis combativo. Sin embargo, agora hai música en galego de todos os tipos. E ademais, sobre todo, creo que estamos facendo as cousas ben. Os vídeos que saen son vídeos moi ben producidos, Certo. as cancións están moi traballadas. Certo. Vexo que sí que estamos facendo as cousas ben. Nos falta moito apoio, nos falta moita infraestructura. Estamos todas, absolutamente todas as artistas do país traballando en precario, penso eu, pero estamos avanzando e sobre todo estamos facendo rede. Creo que hai moi bo ambiente, moi boa onda entre os diferentes músicos e músicas de Galiza. E bueno, eu teño esperanza en que todo siga indo mellor. Mellor. Unha das últimas preguntas, poderías darlle algún consello a aquelas persoas que queren tamén dedicarse á música, tamén en galego, e que por certos motivos non teñen o apoio necesario? O consello é que se non hai apoio haberá que buscar o apoio entre as compañeiras e traballar codo a codo coa xente que xa está facendo dende hai tempo. Se alguén se sinte soa, pois ten que tratar de xuntarse coa xente que xa pode ter unha experiencia, unha bagaxe, e sobre todo pois traballar con moita enerxía e deixándose a pele, ter moita paixón, ¿no? Se Claro. non tes moita paixón por isto, Non mellor Non non merece tentes. Claro. No, porque o único que te vai a inventar por momentos é a paixón, non hai ningún outro aliciente. Entón, se non tes moita, non te metas. Pois, bueno, como podes ver, non é a típica entrevista nin a máis formal, así que vamos a rematar cun pequeno xogo, vale? Vale. Que preferirías? Uy, que peligro. Non pasa nada, isto queda aquí, isto queda na casa. Unha colaboración con J Balvin ou con Daddy Yankee como grupo. Eu preferiría unha colaboración con SES. Ou con SES, esa é boa. Ou con SES, Iván Ferreiro. Nao, todos estos. Sí. Vale, que preferirías? Comer pulpo a feira só durante toda a túa vida ou un bo cocido durante toda a túa vida? Só un, non podes elixir os dous. Prefiro polvo. Eu tamén, eu son como a ti. E por último, participar na banda sonora de Barbie e o Cascanoces ou na das Supernenas. Hostia. Son difíciles, No, é que preferiría non participar en ninguna das dúas, porque creo que... Bueno, no, tal vez as Supernenas. Supernenas mola máis. Sí, mola máis, pero bueno, que non estou moi seguro de que tipo de valores transmite. Eso é certo. Non a seguín moito. Bueno, pois unhas nenas pero Barbie, que son Barbie super... sí que sei que mal, así que... Imos a cantarnos polas Supernenas. Veña, vale. Sí, porque a Barbie sí que non me mola. Bueno, pues Gabri, moitísimas grazas pola túa entrevista, por todo, e por axudarnos tamén a que sigamos adiante tamén. Un placer falar contigo. Moitas grazas a vos. Moitísima sorte con todo, vale? Sorte. Igualmente.
Hasta logo, hasta logo. Chao. Así que suma